Damos comezo a sesión extraordinaria do pleno co seguinte orde do día. Primeiro punto, ratificación da inclusión do asunto na orde do día do pleno. Como, bueno, xa comenzamos outro día, pero estamos xa fora de prazo para presentar o PEC. Se elaborou, se mandou a xunta para que os asesores que revisan o PEC reúne, o sea, está correcto. De feito, xa antes, como ben dixen outro día, a secretaria xa o colgou na plataforma que estaba aberta e aceptou. Entonces temos que enviarlo canto antes. Non pareceu conveniente esperar ao pleno ordinario porque perdemos outro mes casi de tempo para enviarlo. Por eso o incluímos na orde do día. Alguna... Non, xa vamos fora de tempo, todavía perder. Podemos esperar máis. Algún cousas é que se fixéramos o PEC, pois non poderíamos aprobar outros expedientes. Somos as persoas que somos, temos as dimensións de persoal que temos e non hai... O sea, o coñecemos todos. Votos a favor da inclusión deste punto. O segundo punto, aprobación se procede do Plan Económico Financiero 2020-2021 do Concello de Lousame, derivado do incumprimento da regra de gasto, a liquidación do orzamento do exercicio 2019. Se lles enviou toda a documentación. Toda a documentación, puderon comprobar todos os datos, están os acordos que temos que tomar. Xa lle comentei ademais que se escolleron os datos que temos a día o 30 de outubro, que hai no Concello xa do 2020 avanzado. Eses datos se fixo unha proxección aos 2 meses seguintes para pechar o 2020, e despois se fixo unha prospección ao 2021, que non sabemos o que vai pasar no 2021, pero partindo dos datos reais do 2020. Teñen toda a documentación. Se queren preguntar alguna cuestión, se non, paso a ler os acordos. Primeiro, quedar enterado do resultado da avaliación do obxectivo de regra de gasto na liquidación do orzamento 2019 efectuado por a Intervención Municipal no seu informe número 31 no 28 de 3 de 2020. Segundo, aprobar o Plan Económico Financiero de entidade local suscrito pola Alcaldía e asignado o día 26 de 10 de 2020, incorporado ao expediente administrativo. Terceiro, remitir ao Ministerio de Facenda o Plan Económico Financiero a través da aplicación telemática PFL 2 na oficina virtual das entidades locais. Cuarto, a efectos meramente informativos, publicar un resumo do Plan Económico Financiero no Boletín Oficial da Provincia e o Plan Económico Financiero completo na sede electrónica do Concello. Votos a favor da aprobación do PEN. Pues nada, moitas gracias e sobre